Boas noites. Mañá terá lugar o pleno de organización da Deputación Provincial de Lugo. O que se aprobe nese pleno marcará en boa medida o funcionamento da Deputación, pero o interese da sesión de mañá tamén ven dado pola actitude e polo sentido da votación do deputado socialista Manuel Martínez, que insistiu hoxe en que seguirá votando en conciencia e que só apoiará as iniciativas do BNG que sexan de interese xeral. Dende a oposición, a voceira popular Elena Candia lamentou hoxe que se convocara para mañá o pleno sen que se chegara a un acordo entre os grupos políticos para o reparto das dedicacións. Pola súa banda, o voceiro nacionalista Xosé Ferreiro dixo que sobre a mesa levan unha proposta continuista adaptada ás novas circunstancias. O Hospital Lucus Augusti xa ten nas súas instalacións o acelerador lineal co que se porá en marcha o servizo de radioterapia. Este acelerador forma parte do compromiso asumido pola Fundación Amancio Ortega, que financia a renovación da tecnoloxía de diagnose e tratamento oncolóxico dos Sergas. Esta tecnoloxía incorpora técnicas de tratamento novidosas, menos invasivas, máis eficaces e máis seguras para os pacientes. A súa alta precisión protexe ao máximo os tecidos sanos, suministrando as doses de radiación de forma máis segura. Entre 600 e 700 pacientes lucenses son tratados cada ano nun servizo de radioterapia. Coa posta en marcha da área de oncoloxía radioterápica no ULA, non terán que desprazarse a outros hospitais. O número de falecidos en accidente de tráfico en Galicia reduciuse durante o mes de outubro con respecto ao mesmo mes do ano pasado. En outubro de 2014, 14 persoas perderon a vida nas estradas galegas e no pasado mes deste ano foron 10 as vítimas. Con respecto a Lugo, o número de accidentes mortais mantívose nas mesmas cifras que o ano anterior, pero reduciuse á metade o número de vítimas. Un dos accidentes máis graves ocorridos nas últimas semanas nas estradas lucenses foi no que perdeu a vida un home cuyo vehículo bateu cunha furgoneta na que viaxaba unha expedición coreana de viaxe comercial en Lugo convidada pola CEL. O accidente foi en Guntín e 5 dos 6 membros da expedición coreana que resultaron feridos xa foron dados de alta e marcharon para a súa casa. O sexto integrante continúa ingresado na UCI do ULA, onde evoluciona favorablemente. Hoxe comezaron as obras de modernización da Praza de Abastos, unhas melloras que teñen un presuposto de 1 millón de euros financiados nun 80% pola Unión Europea e que teñen un prazo de execución de 3 meses e medio. O recinto pecharase ao público o vindeiro martes durante 33 días, nos que o Concello reubicará os industriais no mercado Quiroga Ballesteros e na Praza da Soidade. Esta mañá moitos praceiros amosaban o seu descontento cunhas obras das que din que teñen pouca información e que chegan nunha das peores épocas do ano, xa que o groso das súas ventas ten lugar na campaña de Nadal. Moitos xa se lamentaban das grandes perdas económicas que lles vai supoñer este peche. O seu malestar tamén ven dado pola incertidume que lles provoca non saber onde serán reubicados. E dende a oposición, hoxe os populares criticaron que as obras da Biblioteca da Piringalla sigan paralizadas dende abril de 2012. O voceiro popular Jaime Castiñeira propón que ese edificio se destine a un centro multifuncional, algo que levarán a unha moción do Pleno. Ante a situación de incertidume total que existe sobre o edificio que se iba a construir para unha biblioteca na Piringalla, ao lado da guardería, en donde iba a estar rematada xa no ano 2011, está e leva paralizado aquel esqueleto desde abril do 2012, nosotros queremos facer unha proposta que é pois o que se convirta aquel edificio, cando se remate, se edifique, e incluso con un novo proxecto que entendemos que hai que facer, pois que se contemple un edificio multifuncional para varios usos, non exclusivamente para unha biblioteca,
senón que ali se integre tamén outros usos. Ademais de que, inda que se pode dedicar unha planta á biblioteca, entendemos que é máis que suficiente, e o resto do edificio debería ser dedicado a áreas integrales de educación e de ocio de xente moza, non? Estamos a falar de nenos entre 5 anos e ao mellor 15, 16 ou sin límite, tampouco queremos acotar exactamente a edad, pero sí unha necesidade que nosotros detectamos ao largo dos últimos anos, que rapaces de 10, 12, 15 anos non teñen exactamente a donde ir, non teñen onde pasar o tempo, ou terminan nas termas, ou aquel que fai deporte pois ten esa posibilidade, pero se non é unha escasez clara de locales para esa xuventude, pode ser seguir con aquela estrutura tal e como está, é dicir, unha estrutura que, como decía antes, está paralizada desde o ano abril do 2012, donde levamos tirado, porque eso sí que van tirado, 230.000 euros, e que tiña un presuposto de 1.030.000, é dicir, quedan 800.000 euros aínda que estaban orzamentados para esa infraestructura. Habrá que ver realmente que edificio queremos facer, como queremos facer, e o que dá a sensación é que o goberno anterior non sabía que facer con aquelo, o goberno actual dá a sensación de que seguimos exactamente igual, tampouco saben que facer. O único é remitirlle ao Consello Consultivo para a rescisión do contrato. Xa veremos se o informe non pasa outra vez como pasou en maio, donde se presentou fora de plazo a documentación, estaba caducada. É dicir, que agora esperemos que dunha vez por todas se remate e se dé por terminada a relación contractual con Antalsis e con GAU, que é o que os redactores do proxecto, e se busca unha solución. Mañá o Museo Interactivo da Historia de Lugo acolle a inauguración da exposición Xuntanza, que reúne a 47 artistas nunha mostra multidisciplinar que pasa por diferentes estilos, épocas e culturas. Xuntanza pretende aglutinar todo eso, pretende unir, xuntar descoñecidos, recoñecidos e laureados, xunto con esos emerxentes, en donde vai haber desde escultura, fotografía, pintura en óleo, acrílico, é dicir, un pouco de todo. Artistas lucenses unidos a artistas da Asociación Española de Pintores e Escultores, o cal quere dicir que veñen 20 artistas de toda España, máis os de Lugo, que somos 27. Bueno, en resumen, é unha mostra interdisciplinar, vai haber de todo, e hai artistas consagrados, como dixo Carmen, e autores emerxentes, e a exposición está promovida pola Asociación Española de Pintores e Escultores, da cal eu son delegada en Lugo. Eu propuxen artistas, un montón deles, e quen elixiu en realidad foi a Asociación Española de Pintores e Escultores. Outubro deixounos uns malos datos do paro que aumentou en 6.355 persoas en Galicia con respecto ao mes anterior. Así, o número total de desempregados en Galicia sitúase nos 222.092. Por provincias, Lugo foi a terceira galega na que máis aumentou, con 552 desempregados máis, chegando a un total de 21.607 parados. Son datos feitos públicos hoxe polo Ministerio de Emprego e Seguridade Social. Esta fin de semana o Club Deportivo Lugo enfróntase ao Girona nun partido que, segundo dixo hoxe Campillo, non será doado polo que ocorreu o ano pasado no que os lucenses frustraron o ascenso directo dos cataláns na última xornada. Sí, recuperamos las sensaciones que no tuvimos el partido anterior, pero sí es cierto que en casa estamos muy bien. Estamos siendo fuertes en casa, que es lo que queremos. Ahora toca hacerlo fuera en Girona. Está claro que es un partido muy difícil. También nosotros no estuvimos, pero sabemos lo que pasó el año pasado. Sé que irán con ganas, pero nosotros iremos con las mismas o más. Nosotros sabemos que fuera no nos están yendo bien las cosas y queremos que cambie cuanto antes. Y cuanto antes va a ser en Girona. Estamos
Estamos todos teniendo minutos poco a poco y eso es de agradecer. Está claro que cada uno quiere jugar más o no, pero nos tienen enchufados con eso. Puedes estar sin jugar 2 partidos que de repente puedes jugar de titular, entonces eso hace que estemos todos metidos. Tener a la gente enchufada, como te digo, que pase eso porque también necesitas de todos, no solo de 11. Entonces estamos todos muy bien, todo el que sale compite y lo hace fenomenal, entonces nada, a seguir así. No creo que pase nada, a lo mejor sí que salimos un poquito los primeros minutos, salimos un poquito peor, pero bueno, tenemos que ser nosotros mismos allí, o sea, lo mismo que somos aquí en casa, que tenemos el balón, que queremos ir cuanto antes a por el gol, tenemos que hacerlo allí. Jugamos contra otro equipo que también hace las cosas bien, entonces es difícil siempre mantener un buen nivel. Nosotros lo bueno es que lo tenemos, aunque sea por momentos de los partidos, lo tenemos y lo conseguimos. Está claro que cuanto más minutos hagamos eso, mejor nos va a ir. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Deixámolos agora coa exposición de 10 premios Luís Casado que se pode ver no Pazo de San Marcos. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá.